O mal tempo obrigou a pospoñer o inicio da campaña do ourizo en Aguiño, en Ribeira. Os profesionais valoran comezar esta semana se o mar o permite. A lonxa de Aguiño segue á espera do ourizo. Estaba todo preparado para dar comezo á extracción deste equinodermo en Aguiño e en Ribeira, pero o mal estado do mar e o vento impedírono. Estaba para a apertura este luns, o que pasa que claro, co mal tempo que está sucedendo, pois aínda está moi negro aínda para poder, por así decirlo, para ir a desempeñar esa función, porque traballamos máis ben na zona da costa e o mar aínda moi intenso. Por este motivo, o colectivo tampouco puido ir hoxe a extraer ourizo, aínda que se agarda que a campaña si comece esta semana. Estamos ao acecho a ver cando realmente se pode ir, porque barasamos non solamente cando hai alerta, que por normativa ou por o que é o noso permiso de explotación non podemos ir, ademais disso, pois estamos barasando tamén que se é mal tempo, aínda que non sea alerta, pois para traballar nun sitio onde non traballamos, pois eso, pois acordas entre as dúas cofradías, entre a Sestora, entre Ribeira e Aguiño, pois ir ou non ir. Aguiño é un punto de referencia en Galicia na extracción desta especie e Santa María apunta que unha das prioridades dos profesionais é realizar campañas sostibles co ourizo. Nós xa levamos unha función, desempeñando unha función xa desde fai uns anos que bueno, máis que nada basase en intentar ter unha sostenibilidade do recurso, porque non nos queda outra, non? É un produto que como sabemos, pois tarda moito en recuperarse, en desarrollar, entonces pois ademais do que é a talla que siga a mesma, que temos máis ten que ser máis grande para poder, en vez de 55 milímetros de diámetro, por así decirlo, que é a normativa, témolo en 60, ademais deso, pois baixamos este ano, pois de que nas embarcacións non poden ir máis de dous tripulantes e un máximo de 40 kilos. Entonces estamos buscando alternativas para poder manter o recurso. A vez que ter en conta máis aspectos para intentar ter a mellor campaña posible. Cando o mal tempo pois non hai alerta, poderíamos ir, pois intentar pois tamén non ir, porque ibas a facer máis daño que tanto nos precios do mercado, porque o produto non é tan bo, como tamén no que é no mar, pois intentar non ir. Entonces, entre unhas cousas e outras, pois as dúas cofradías intentamos de que o recurso pois se manteña e ter unha sostenibilidade, como digo, do produto pois ideal. Xa que ten unha gran importancia e peso na lonxa local, é un recurso que pode tardar ata 6 anos en recuperarse. Traer menos kilos para a terra, lóxicamente, pois no mercado, pois tamén esperamos de que teña mellor precio, ou polo menos que se manteña a media destes últimos anos. Foi unha media moi boa, sobre todo este ano, que aínda foi un pouco máis, que foi ao pé de 11 euros. É unha media que nos consideramos que é fantástica, é moi boa. Nestas xornadas nas que non se puido ir a ourizo, os profesionais buscaron alternativas. O mal tempo é o mal tempo para todo. O que pasa é que estes 2 días, por non dicir este mes, porque o mes pasado de enero foi un mes moi malo, porque moi mal referente a moi malos tempos, como sabe todo o mundo, e non pudemos desarrollar prácticamente a actividade. Agora en este mes que empezou, pois casi máis do mismo, pero un pouquiño menos quizáis. Quizáis pois fomos algún día adaptando un pouquiño, indo para cubrir un pouco o día, por así decirlo, foron unha minoría a navalla, a cal ten moi bo precio, e despois foron unha minoría tamén a Mesa, unha zona que temos determinada aí de Rosa, para intentar pois facer algo. Se as condicións meteorolóxicas o permiten, agárdase que o ourizo protagonice as poxas na lonxa de Aguiño o xoves.